Dicía que este é o derradeiro dos actos que organiza Alexandre Bóveda, non? Sobre este 75 aniversario de Castelao. Para iso, pois, contamos hoxe aquí con Juan Carlos Garrido Couceiro. Ele é unha persoa, pois, que ten traballado moito, pois, sobre, non só sobre Castelao, senón tamén e sobre todo, pois, sobre cuestións relacionadas coa memoria histórica, ou de ter feito, pois, algunhas colaboracións e algunhas aportacións en volumes publicados por Servos Galicia, por Nós Diario. E tamén unha das persoas que estivo durante moito tempo no que foi a organización das Semanas de Filosofía, que se celebran ou se celebraban habitualmente en Pontevedra, e seguense celebrando, que van pola edición número 50, casi. Pouco menos, pero bueno. Tamén a súa parte do padroado da Fundación Terra e Tempo. Ele é profe, profesor de filosofía, tamén non Instituto da Estrada, e, como dicía antes, pois, sen revelar aquí moitos máis dos seus méritos, que seguro que son coñecidos por todas e por todos vos. É unha persoa sempre comprometida con todo o que ten a ver co asociacionismo cultural, non só como participante destes actos, senón tamén como persoa que colabora directamente con moitas das entidades, entre elas, pois, a propia localidade da Estrada. E tamén as persoas que asistides ou que participan habitualmente, pois, en cuestións relacionadas co ensino, pois, ali sempre temos visto a Juan Carlos Garrido, pois, coa súa cámara de vídeo e coa súa cámara de fotos, pois, facendo entrevistas ou facendo reportaxes, algunhas delas, pois, que se conservan ainda aí na memoria ou que foron publicadas posteriormente, pois, ou que non están ainda publicadas algunhas delas, non? Deixo-vos con el, efectivamente, para presentar este folleto, este traballo da Fundación Galicia Sempre, sobre o 75 aniversario do legado de Castelao. Moitas grazas e recordarvos, pois, que, como sempre, aquí, pois, continuará habendo actividades nos próximos días, e aquí, sobre Castelao, concretamente, pois, este é o derradeiro acto deste tipo que preparamos. Estamos aquí para conmemorar os 75 aniversario de Castelao. A verdade é que sempre se nos acusa de que non podemos máis que conmemorar cousas, porque conmemoramos o 50 aniversario, o aniversario do Aniversario de Galicia, o aniversario do Nacemento, o aniversario que nos Castelao, e conmemoraron o Día de Rosalía. As conmemoracións foron motivo de división, incluso dentro do nacionalismo. Houve un debate no seu día, precisamente, entre o sector que representaba Castelao e os do que chamaban piñeirismo, chamábase o debate das efemérides, porque os piñeiristas eran contrarios a esta política de conmemoracións que hai que mirar para o futuro, apoiando o pasado e esquecéndose dos mortos, fundamentalmente, non? Pero, claro, o piñeirismo non tiña nada que ver co pensamento de Castelao, sino todo o contrario, ainda que se facía galeguista, non? O pensamento de Castelao, que é o que nos levou el, é un pensamento que, se queremos analizar ou clasificar, moitas veces vemos como se etiquetan, sobre todo na universidade, porque supoñen por razóns pedagógicas ese vicio de etiquetar para clasificar aos pensadores. No caso de Castelao, teñen clasificado de conservador,
va por estar no Partido Conservador Maurista no 1910, nas loitas de poder local en Rianxo, ou por non declararse explícitamente marxista ou leninista ou socialista ou outras ideas que Castelao consideraba ideas xerais que non despreciaba nin rexeitaba, simplemente consideraba que moitas persoas as utilizaban como excusa para deixar de ser o que eran, galegos, e se adherían a esas correntes que curiosamente tiñan ámbito estatal e dábanse de baixa do que é o compromiso co país, non? Pero o certo é que esas correntes que eran moi progresistas, moi avanzadas, precisamente son as que Castelao terá que analizar no seu pensamento hasta que punto son as responsables de determinado tipo de ambiente que favoreceu o que fundamentalmente el combateu toda a vida, que é o fascismo. Por eso non me podo apoiar nesas correntes. Non me podo apoiar nin no marxismo entendido ortodoxo, non como o propio Marx lle dixo aos seus seguidores en Francia cando veu o que estaban facendo, que se acaba de dar conta de que ele non era marxista, senón, en todo caso, o Marx da súa última etapa, da súa última época, cando mesmo remata nun país do terceiro mundo, remata en Arxelia, coñecendo unha realidade que ele, desde o eurocentrismo, era incapaz de percibir nos seus primeiros escritos. Tampouco nos podemos apoiar noutro tipo de ideas que, como veremos, van ter, aínda que unha presentación progresista ou avanzada, unhas consecuencias moi negativas para os ideais que defendía Castelao. Eu vou apoiarme fundamentalmente en autores cos que coincide precisamente Castelao, porque experimentan unha mesma situación desde a cal reflexión. Autores fundamentalmente italianos ou alemáns, xudeus alemáns, que viviron a mesma catástrofe que tuvo que enfrentar Castelao ao respecto do nazismo, do fascismo, no caso do franquismo, non? Como é o caso de Walter Benjamin, que prácticamente podía asinar Castelao o que ele escribía, entre outras cousas, nos di a respecto das conmemoracións. Seguro que os adiviños que lle preguntaban ao tempo o que ocultaba no seu colo non experimentaron que fose homoxéneo e vadeiro. Quen teña isto presente quizás chega a comprender como se experimentaba o tempo pasado nas conmemoracións. A saber, como Merano, sabes que os judeus estaba desprohibido escrutar o futuro. En cambio, a Tora e a precaria influentes na conmemoración. Isto desencantaba o futuro, ao cal sucumben os que buscan información nos adiviños. Pero non por iso convertíase o futuro para o xudeu nun tempo homoxéneo e vadeiro, xa que cada segundo era nel a pequena porta polo que podía entrar o Mesías. Bueno, este pensamento que desde os xudíos que non eran xudíos, como Hannah Arendt, como él, ou como Levinas, ou como Bauman, ou como moitos outros, que foron atacados como xudíos e, por tanto, acabaron asumindo que debían de defenderse como xudíos e, por tanto, pensaron desde a súa colectividade, desde a súa comunidade, como enfrontar o seu exterminio.
é un pensamento que, efectivamente, non como xudíos, sino como galegos, coincide co plantexamento que recolle Castelao no Sempre en Galiza e no seu pensamento, que é un pensamento máis que teórico, é un pensamento de ver como non é tan importante o que se di como o que se fai, e como o que se fai acaba de aclarar o que se di. O Sempre en Galicia é unha teoría levada á práctica. O que el nos ensina no Sempre en Galicia é precisamente como na práctica desvela o que outros teóricos están de boca fora defendendo, pero que dentro da lógica do que sosteñen contribuindo a que pase, non? Concretamente, ese futuro que todos aqueles que miramos ao pasado podemos prever, porque ao final, efectivamente, como nos di Walter Benjamin ou como nos di Castelao, podemos aprender da experiencia para saber o que nos espera, se coñecemos con quen tratamos, non? E con quen nos ven en riba, que é o seu caso, non? Nese sentido, quero lembrar unha frase de Otero Pedraño a respecto da despedida da última vez que veu a Castelao aquí no Estado español, vamos. E Castelao foi a despedir a Estación do Norte. Foi falso riso sobre aquela entente Estación do Norte, pedras duras, de tanto onde se escacharon tantas ilusións de Galicia, e donde naceron tan fermosos desencargos que libertaron a moitos galegos de aquel desventude de Madrid. Pois Castelao me despido ali, e o último Navarro e dixo: vai haber unha guerra terrible, e vamos a perder nós. E dixo: pero como? Vamos a perder nós. Eu che digo que non volverei a Galicia, que non volverei a ver a nai, que non volverei a ver o Iván, que non volverei a la partida de Galicia. Pero encontro, eu fixe un viaxe profundamente preocupado e a profecía cumplíse en todos os seus términos. Castelao non volverei nunca a Galicia. Castelao, efectivamente, podía, bueno, vese vir o que para quen é capaz de esculcar precisamente no pasado e facer o que fixo Castelao no Sempre en Galicia, que é repasar unha e outras veces as razóns polas que Galiza fracasou para constituirse en Estado, vese vir o que nos ven en riba, non? Por eso supo ver o que iba a pasar, cousa que, frente a outros que tamén o superan ver, como Vicente Risco, non nos levou a virar de chaqueta, ponerse de perfil ou saber que eso, como decía Otero Pedraño, iba a representar unha derrota terrible que non dera a batalla, vamos. En calquera caso, o que chega a nós de Castelao é a administración que se fai dele. A verdade é que sempre me sorprendeu como na conciencia colectiva da xente, incluso nas publicacións, incluso na Wikipedia, que non é que sea moi... aparece que o primeiro monumento que se lle fixo a Castelao en Galicia é o de Pontevedra. O primeiro monumento que se lle fixo a Castelao en Galiza é o de Rianxo. O que pasa é que fixoselle e inaugurouse con Franco ainda vivo. De feito, é un exemplo de hasta que punto se pode administrar a unha figura para darlle a volta hasta tal punto que é posible facerlle unha homenaxe mentres está a ser fusilado dúas persoas que pensaban como ele, que é o caso de Sánchez Bravo e Humberto Baena, que o mismo día que se estaba a inaugurar o monumento a Castelao en Rianxo estaban sendo asesinados por fusilamento en Madrid, non?
efectivamente, o monumento que se inaugura en Pontevedra é un monumento que quedou na conciencia colectiva como o primeiro monumento polo complicado que foi colocado. E incluso que o cambiaron de sitio e que toda unha historia en torno a ese monumento, porque ese sí que era un monumento administrado xa desde o nacionalismo, non desde un pacto con un Estado, con unhas institucións, con unha realidade como a que representaba o franquismo, que implicaba silenciar aqueles aspectos del Castelao que non interesaban como condición para poder reivindicarlo. Había que precisamente descastelizar o seu pensamento, deixalo como un artista simplemente valeiro de mensaxe, de contido, para poder ser tolerable. E xa non digamos cando a traída dos seus restos é feita cando precisamente son expulsados do Parlamento representantes do nacionalismo por defender as ideas que sostiña Castelao respecto da, bueno, nin eran monárquicos, nin defendían a estructura centralista actual. Castelao defendía un Estado federal, nin defendían a emergencia da Iglesia Católica que temos hoxe, senón que Castelao defendía un Estado laico, non? Bueno, pois eso que efectivamente non está na Constitución, aqueles que non a xuraron e que defendían as ideas de Castelao eran expulsados do Parlamento, mentre se traía os restos, se reivindicaba a Castelao. Eso non era o que Castelao defendía, o que Castelao sostiña. Castelao pudo ter volto se quixera, cando quixera, sempre que efectivamente se deixara fazer o que fixeran co seu corpo, facelo tamén en vida. Pero, aparte, eso non é o que Castelao sostiña a respecto dos demais mortos, non só del. De feito, el foi o promotor do Día da Galiza Mártir e non deixou en solitario de defender a memoria dos mártires, de todos os mártires, non só os galeguistas e os nacionalistas, frente ás outras forzas políticas, todas elas que renegaron dos seus mortos. Despois acordáronse deles cando lles conveu. Pero Castelao tiña ese compromiso co pasado, cos mortos, que tiña unha potencialidade de futuro. Non o facía simplemente por nostalgia. Efectivamente, el nas súas, incluso no seu cadro, que era de relación do mestre, na súa práctica política, nos seus discursos, está reivindicando os mortos no sentido en que decía Walter Benjamin: o don de ascender no pasado a faísca da esperanza só é inherente ao historiador que está penetrado do seguinte: tampouco os mortos estarán seguros diante do inimigo cando este vence. E o inimigo non cesou de vencer. O problema é que un se identifique co triunfador. Castelao, xa desde os seus primeiros discursos sobre a arte e o galeguismo, sempre se identificou coas víctimas. O problema, efectivamente, é cando o que ten de referente son os que vencen, os que triunfan a calquera custe, non? Eu poño o exemplo do carro este que foi mercado polo Parlamento Español no século XIX co entusiasmo de todos os diputados, desde, bueno, non sei se se pode falar de esquerda a dereita, pero todos os diputados españoles, que representa o rei de Aragón como se desfacía dos seus enemigos para soster o seu poder, vamos. O Estado español no século XIX era un
estado bastante inestable, con bastantes conflictos, bastantes problemas e sobre todo con guerras coloniais. Ese cadro parecía como unha sublimación do que se sostiñan precisamente algúns dos máis progresistas, como Castelao, que é o defensor deste cadro. É un tipo de expresión estética ben distinta da que sostiña Castelao, pero que representa ou conecta cunha corrente de pensamento, ainda que parezca que non, polo que vemos aí, é a da Ilustración, é a que de alguma maneira se concreta o seu pensamento kantiano, non? Porque non esa imaxe que hai idílica da Ilustración, e incluso de Kant nunca renegou do terror da Revolución Francesa. É unha imaxe precisamente que sirve de coartada para todo o contrario, non? Foron os que se cuestionaron a Ilustración os que viron como ese proxecto acochaba uns intereses e unha crueldade que nunca se topara neste mundo, vamos. A crueldade que legitimaba ese modelo de que imos a iluminar o mundo, imos a ilustrar aos menores de edad, aos outros povos, a tratar de sacalos de escuridade a forza, na base de como cando Napoleón entrou no Estado español, non? Que moita xente o recolleu cos brazos abertos, non só aquí, sino por toda Europa, e despois veo o que traía consigo ese proxecto ilustrado antigo régimen, anti todo o que representaba o pasado, non? Castelao conecta máis ben con esta liña de crítica non só da Ilustración, porque non é unha crítica do proxecto ilustrado, pero tamén é unha crítica de outro modelo que se enfrentaría co proxecto ilustrado con mesmas consecuencias, como imos ver. Porque as dúas correntes de pensamento hexemónicas neste momento da modernidade, que poden concretarse no que sería ese racionalismo ilustrado ou o irracionalismo, que son as correntes as que se acolle calquera que quere homologar o seu pensamento para que teña un recoñecemento como un parabén de homologación a respecto do resto do pensamento europeo, e así os primeiros escritos sobre teoría nacionalista tratan de acollerse ao paraguas de cada un desas correntes, tanto de Vilar Ponte respecto dese racionalismo kantiano, desta defensa do dereito de autodeterminación, como Vicente Risco respecto da versión irracionalista, non? Pero tanto unha como outra teñen demostrado as súas consecuencias, como se ten estudado na análise da súa expresión filosófica, vamos, pero que, bueno, na expresión popular, que é a que importa, as consecuencias dese proxecto ilustrado que reflexa moi ben Bauman na metáfora do xardín, onde os ilustrados querían arrincar as malas ervas para ter un xardín como o de Versalles, non? Esas malas ervas, ese control da natureza, que a razón dominara a natureza, sobre todo despois do terremoto de Lisboa, que tanto impacto de causar aos enciclopedistas, esa razón que dominara a natureza, ao final o que era unha razón que dominaba a outros homens, a outras persoas, a outros homens, mulleres, e todo o que les consideraban inferior ou irracional. E frente a eso, Castelao inicialmente
non teoriza como Vilar Ponte o Vicente Risco a nivel ensaístico, pero sí a nivel estético. Ele está seguindo unha línea distinta máis ben de conciliación desas dúas, máis que de enfrentamento con elas. Trata de fundilas frente a unha razón sin emocións, sin sentimentos, desconectada, universal, abstracta, baleira, como decía Walter Benjamin a respecto desa concepción do tempo que ten a ilustración, un tempo baleiro, un espacio baleiro. El, efectivamente, contrapón un espacio con contido, con sentimentos, con emocións, como reflexa na súa arte, pero desde logo que non irracional. El con unhas aspiracións de armonía racional, de conexión e formalización racional, como unha maneira de comunicarse e entenderse co resto da humanidade, como un proxecto que vai máis alá das fronteiras de Galiza, como un proxecto dunha humanidade onde se articule as distintas comunidades, a distinta diversidade humana en pé de igualdade. Claro, el si vai a Bretaña, como foi, a identificarse cos bretóns e non cos franceses, é porque, efectivamente, el ten unha concepción positiva da diversidade humana frente á concepción mayoritaria da esquerda nese momento, que era que as distintas linguas e culturas debían de desaparecer porque era un obstáculo para a irmandade entre os homens. Foi o debate sobre o artigo da lingua no Parlamento español, que Castelao tuvo que retarse con todos os intelectuais españoles, desde Menéndez Pidal hasta Unamuno Ortega, todo concretamente no Parlamento con Unamuno, pero fora do Parlamento, nas tribunas, quen estaba disparando eran todos os outros. Efectivamente, incluso algún galego, como o Bercelao Fernández Flores, que era o que fixo esa crónica, pero curiosamente a crónica del defendendo a teoría contraria, pero como era galego, di, bueno, eu estou en contra da maldición de Babel, debíamos todos falar o mesmo idioma, todo eso, pero escoitando a Castelao, algo me rascou aí na fibra íntima. Pero, quitando eso, todos saltaron como a cana contra o dereito de que os povos do Estado puderan falar as súas linguas, non? Hai que ter en conta que, bueno, xa se xogaban con trampas, porque sabedes que Cataluña se proclamou a República ao mesmo tempo que a República Española e obtivo o decreto para eles de bilingüismo independentemente do que fixeran na Constitución. Entonces, cando se debatía o artigo da Constitución, Cataluña xa tiña ganado o seu dereito e lle daba igual o que puxeran na Constitución. Entonces foi unha batalla que tuvo que soster Castelao prácticamente en solitario contra todos eles, porque os cataláns xa tiñan resolto o seu e non se implicaron nesa cuestión. Bueno, estando nesa batalla polo que é unha realidade, porque é unha batalla tamén ontolóxica sobre o que é a realidade, sobre si a concepción da realidade que se ten, porque a concepción kantiana esa de que aquelo que non entra nesas categorías non é real, non? É ese mundo invisible que fai que todas esas constitucións que se crean a raíz dese pensamento liberal deixen fora, por exemplo, as mulleres, ou deixen fora os pobres, ou deixen fora os povos coloniais do dereito a voto, e ainda así poñan como un dos artículos principais o sufragio universal. É un debate xa pola definición da realidade. Que é a realidade? El, desde logo, que pon o foco naquelo que
os demais tapan ou ocultan, xa aproveita das súas cualidades artísticas para facelo. Pero iso tamén o está a facer en Europa outra xente. Eu puxen o caso de, vou sempre a Alemania e a Italia porque viviron o mesmo que nós, non? E realmente o caso de Castelao é común a de mulleres e de homes do que despois os alemáns chamaron o arte degenerado, como desta artista que pinta, por exemplo, a unha nai co corpo dun fillo morto na guerra, non? Doador da nai, ou este outro, que tamén era dese colectivo. Bueno, digo colectivo porque iso da arte degenerada é unha desas cousas de Goebbels, que é tan degenerado que fixe unha exposición con todos estes artistas que tuvo máis de 3 millóns de asistentes onde ponía os cuadros con etiquetas dicindo o que non se debía facer ou insultando os artistas ou, bueno, insultando o que se estaba a facer. Ao final queimou todos os cuadros, pero esa necesidade de crear a contracorrente non era bastante común en todos os que lle viña en riba o que nos leva a nós, vamos. Castelao pensaba o mismo que pensaba todos os que pensaban, sean marxistas ou non o sean, vamos. De feito, os marxistas non o pensaban. Se pensaban, non pasaba por eso. Castelao pensaba que había que identificarse coas víctimas, como pensaban moitos alemáns, pero tamén moitos italianos. Eu podo coller calquera outro, pero así aproveito para tamén conmemorar a Pasolini, porque é o 50 aniversario do seu asesinato, e igual non se recorda moito porque non convén. Era unha persoa que pensaba como Castelao tamén. De feito, tamén o acusaron de conservador, de retrógrado e todo iso por defender o friulano e defender incluso as loitas nacionais. Bueno, ele non le chamaba exactamente así, dentro do interior de Italia, dos distintos, ali o que chamaban era a loita dos dialectos, e consideraba que ese dialectos non se debían de simplemente cultivar como un interés arqueolóxico, sino que había que reivindicalos. El poñía expresamente o exemplo dos bascos e irlandeses, que dicir eso naqueles tempos era moito dicir, que había que loitar por eles neses términos, efectivamente. E Pasolini falábanos desa identificación coas vítimas. Dicían, penso que é necesario educar a nova xeración no valor da derrota, en manexarse nela, na humanidade que dela emerxe, en construir unha identidade capaz de advertir unha comunidade de destino na que se poida fracasar e volver a empezar, sen que o valor e a dignidade se vesen afectados. Bueno, isto podía suscribir Castelao na exposición que obtivo logo da derrota da República frente ao que fixeron os demais que deron por perdidos os seus ideais. A derrota da República, para moitos, representou a derrota do republicanismo. No ideal, moitos republicanos deixaron de ser republicanos. E precisamente Castelao nunca deixou de ser republicano. É curioso esa acusación de Castelao como retrógrado ou antimoderno, que aparece en algún sitio, cando eu non sei o que ten de moderno a monarquía. E Castelao sustiña a defensa da República frente ao PC, frente ao PSOE, xa en 46, se desmarcaron un sector do PSOE se apartando directamente cos monárquicos e o resto das forzas políticas, incluso os republicanos e anarquistas, de renegar da República e chegar ao que se tiña. Pero eu creo que
bueno, non vou a ler todo, porque non acabamos. Creo que as palabras desta xente, bueno, é que a verdade é que eu dou por suposto que moitos lestes a Castelao, e cando leo estas palabras recoñeceredes os textos de Castelao, dan conta dunha mesma experiencia, non? Esa loita polo pasado de que fala Pasolini, non? Pasolini dinos: eu son unha forza do pasado, son a tradición, está o meu amor, teño das ruínas das igrexas, a paz de altar dos povos abandonados, nos apeninos, os preámbulos. Bueno, monstruoso é que naceu das vísceras dunha muller morta. Eu, feito adulto, vago máis moderno, calquera moderno, buscando irmáns que xa non están. Esta imaxe de monstruoso é que naceu das vísceras dunha muller morta, seguro que vos recorda un dibuixo de Castelao, non? Define así a Castelao Otero Pedraza. A mí pareceme que había que estar sobre unha. É un enorme vento, creador, xeo de sementes que vai exparecendo, que ven desde cavernas maravillosas, non como as de ouro que eran na terra da mitología, e como as veces canta, pulsando os carballos, os castaños e as tralles dunha grande carballeira policónica que responde con saónicos ou políticos ou con perros a ese impulso, ou que as veces se engolfa dentro dun claustro arruinado e desperta as vellas emocións dos conxes primitivos, outras veces tendes desesperados a un cante por esas vastas gandas de montaña que no inverno se cubren de neve e que en toda época son a prova dos peregrinos galegos. Efectivamente, ese é o cadro ao que me refería, que Pasolini colle no poema. Bueno, Pasolini non conoce o quadro. Este é o quadro ao que se refire Walter Benjamin, non? O do Ángelos Novos, non? Walter Benjamin fala de que do quadro de Klee, que é deses autores degenerados que el escapou con ese quadro. Salvouse o quadro, non se salvou el, pero o quadro sí. Hai un quadro de Klee que se chama Ángelos Novos, nel representase un anxo que parece como se estivese a punto de afastarse de algo que o ten pasmado. Os seus ollos están desmesuradamente abertos, a boca aberta e extendida Este deberá ser o aspecto do anxo da historia. Volveu o rostro cara ao pasado, onde a nós se nos manifesta unha cadea de datos. El ve unha catástrofe única que amontoa incansablemente ruínas sobre ruína, botándonos aos seus pés. Ben quixera el deterse, despertar os mortos e recompoñer o despezado. Pero dende o paraíso sopra un furacán que se enredou nas súas as e que é tan forte que o anxo xa non pode pechalas. Este furacán empurralle irresistiblemente cara ao futuro, ao cal virán as costas mentres que os montóns de ruínas crecen ante el ata o cero. Este furacán é o que nós chamamos progreso. Sempre se criticou de Castelao precisamente a súa posición contraria ao progreso, como de Pasolini, non? Como enemigos do progreso. Entendido o progreso nestes términos de que nos fala Walter Benjamin. Progreso que representa o proxecto ilustrado é que teñen que desaparecer as distintas linguas e culturas, os distintos povos, e quedar só os máis listos, os máis aptos, os millores. Eso, claro, en principio era dito pola esquerda. Walter Benjamin denuncia aquí neste texto, non vou seguir lendo, a posición desa esquerda contraria a recordar aos mortos da Comuna de París, contrario a lembrar as xeracións vencidas, ese fío conductor das derrotas pasadas, e que está a velas vir, simplemente mirando ao futuro, confiando en que o progreso vai a facilitar que
as cousas se van resolver solas, e, por tanto, cando se produce o triunfo do fascismo, píllaos descoidados. Non entenden, o Castelao insiste, cada vez que fala cos republicanos españoles, que ainda non entenderon que pasou. Nun país como eles, como España, que decían eles, que era tan avanzado, non podía ter triunfado unha cousa como esa, que era volver a Idade Media, volver a Inquisición. Non lles cabía na cabeza de que eles eran cómplices dese triunfo, coas súas ideas en contra de que os galegos tiveran dereito a falar o seu idioma, coas súas ideas de que había uns povos inferiores, coas súas ideas onde nunca se ocorreu darlle independencia, xa non digo a Cataluña, a Galicia ou a Cádiz, senón as colonias que tiñan no norte de África, nin os máis avanzados estaban dispostos a eso. Esas ideas que ao final son recollidas polos oportunistas. Efectivamente, o fascismo non ten ideoloxía. O fascismo o que é un cheque en blanco onde recolle todo o traballo que lle fan os demais, sexa os racionalistas, irracionalistas, esquerda, dereita, dalles igual. Pero o que fai o traballo, neste caso para Castelao, que fixo o traballo, foron esas correntes de pensamento que finalmente desembocaron nese triunfo. Bueno, o que di Castelao tamén o di Lucas Razón respecto do irracionalismo, o din estes autores. Bueno, Horkheimer e Adorno, antes de domesticarse, cando escribiron este libro, a respecto da ilustración, do proxecto ilustrado, non? Que desembocaron tanto uns como outros no que foi o nazismo. Estaría ben ver cal sería a evolución, porque agora está de moda Aurora Rodríguez e máis a Hildegard, a filla, a evolución da filla, non? Porque, efectivamente, a filla recolle toda esa... recolle a través da nai, vamos, que lle impón. Supoño que vería desa película, esta da Virxen Rosa. Pero ela empeza, a partir da súa experiencia como muller, sobre todo, a través da unha cosa que tamén lle pasa a Pasolini, a súa experiencia a respecto da sexualidade, a ver que non encaixa nesa visión do... Porque ela inicialmente defende a euxenese, Aurora Rodríguez, o sea, que hai que, o que despois fixeron os nazis, vamos, hai que exterminar as persoas que teñen algún tipo de hai que melhorar a raza, en definitiva. Pero, claro, tiña 18 anos, era moi nova, e empezou cando asesinou a nai, vamos, empezou precisamente a chegarse ao Partido Federal, que é un partido co que Castelao quere establecer relacións nun momento dado tamén, e a saber o que pasaría. Pero, inicialmente, esas ideas que tiña, non sei se cambiaría de idea, pero esas ideas que tiña conducían necesariamente ao que pasou. Como se pode defender desde a esquerda euxenese? Pois a euxenese ti pode defender a nivel teórico, a nivel práctico xa sabemos que non vai a facer, non? Claro, eu o que quero comentar que Castelao representa un pensamento que non é tan solipsista, tan irrepetible como o que prácticamente o leva a que se descatalogue porque se considera que non se pode meter en ninguna corrente de pensamento, sino que é un pensamento que precisamente vai a contracorrente dos pensamentos eses que entraron en colapso, de pensamentos que, a raíz do que pasou, sobre todo coa Segunda Guerra Mundial, viuse cales eran as consecuencias a que levaba esa maneira de pensar, non? Bueno, viuse que non quiso ver, hoxe ainda... pero todos aqueles que precisamente
reaxiron frente a eso, defendendo a diversidade humana como fatalidade, como di Castelao, algo natural que por moito que queiramos non vamos a, bueno, únicamente pola forza, efectivamente, pero non vamos a conseguir que o ser humano como ser activo e creador que é acabe sendo uniforme, serializado como sosteñen os do proxecto ilustrado. Pero tamén unha diversidade que non implica incomunicación, como defenden os irracionalistas. Unha diversidade que non implica que todos seamos unha illa, senón que é posible a comunicación, é posible, como decían eles, a armonía, de que cada un teñamos a nosa lingua, a nosa cultura, que podemos precisamente por eso enriquecer o mundo e facelo máis interesante, que se fora todo igual e uniforme, pero que non hai unhas superiores a outras, que non hai uns que sean máis nación que outros, todos os que teñen unhas características determinadas colectivas, os trazos objetivos, comunais e colectivos merecen un respeto e, por tanto, calquera que sosteña eso vai a pensar como Castelao. Eso non, ás veces non o pensaban nin os máis progresistas. Castelao non era retrógrado, como non é Pasolini, nin é Benjamin, nin ningún destes alemáns que co tempo se ve que tiña razón. Castelao, efectivamente, facía unha crítica da ideoloxía de progreso, do progreso como ideoloxía, non como millora do que hai. Porque é curioso, porque Castelao, o primeiro conflito que tuvo foi en Rianxo, por tema da vacinación da escola, precisamente había antivacunas daquela xa, porque, bueno, as vacunas eran moi caras, e o Concello, que era o que xestionaba eso, non estaba interesado en vacinar a poboación, non? Ele defendeu esa loita para vacinar a poboación porque estaba a morrer xente nese momento en Rianxo, pero que desde o Concello non querían asumir que había un andacio porque se implicaba turistas, e a segunda batalla creo que foi a do tranvía de Marín, unha das... Pero despois seguiu batallando, por exemplo, por os camiños de ferro, porque esa crítica que se lle facía a Castelao cando defendía a Pardo de Cela, é que non entenden nada. Dicía, estes que pensan que estamos defendendo que queremos vasallos, que queremos tocalos de... Queremos coñecer o que era propio de cada momento, o que en cada etapa histórica se entender por que se facía o que se facía para saber por que estamos como estamos. Esa é a visión, efectivamente, para conocer, porque, como decía Novo Neira, somos pasado, somos produto de todo o que fixeron que nós. E Castelao, nese sentido, non era determinista, dicía, nós somos quen de facer algo co que fixeron con nós, pero temos que saber o que fixeron con nós. En ese sentido, tampouco era o único que pensaba así. Eu sempre remato con ese treito da película de Chaplin, onde se di unha frase que Castelao utilizou xa no 36, bueno, xa nunha carta a Salazar, que utilizara por primeira vez, despois en todos os mítines que dou en Cuba e Estados Unidos, que dou máis de 40 mítines por Estados Unidos, non sei se en algún a escoitaría Chaplin, porque é exactamente a que el recolle na película esta do Gran Dictador, non? Mira esa estrella. ¿Verdad que es preciosa? Es algo que Hitler, con todo su poderío, nunca podrá tocar. Esa idea
de que o fascismo non vai a realizar o proxecto ilustrado de controlar o universo, a natureza, porque a natureza é, como dixo Castelao respecto da diversidade humana, indomesticable, non? Esa idea que ele reflexa na imposibilidade de que a vontade que poida ter esa teoría do fascismo, de que a vontade crea a realidade, que é unha falacia, non? É unha idea que está no fundamento do pensamento dun Castelao que precisamente quere construir a vontade a partir de recoñecer unha realidade silenciada, invisibilizada, denominada, anónima, como era un país que estaba proscrito e negado. Bueno, eu con isto o que quixen é ver esa dimensión que ten o pensamento de Castelao e a súa vixencia hoxe, que non deixa de haber xente que a verdade parece como se estuvera repetindo a historia. Algunas das cousas que lemos que Castelao tuvo que combater, temos que combater nós agora. Os argumentos que utiliza o enemigo son os mesmos que utilizaron contra ele, que foi aquel debate parlamentario sobre os dereitos da lingua galega. Podemos ver aquí co que están facendo neste caso precisamente nas institucións galegas, a respecto do noso idioma. E a verdade é que ler a Castelao sirve-nos efectivamente para aprender da experiencia. E para aprender que, bueno, eso polo menos agora non nos van pillar desprevenidos. Xa sabemos de que pecoxeas, como el. Efectivamente, esperamos que non cheguemos á conclusión que chegou el, de que vamos a ser exterminados ou que vai haber unha guerra que nos van a machacar, pero sí que vemos as orellas ao lobo e gracias, entre outras cousas, a ler Castelao e ver o que el veu. Con eso quería rematar, por si podíamos falar un pouco e debatir aquí, non? Moitas gracias.